pois moitas foron as mostras de repulsas, concentracións convocadas polos movementos de mulleres, e eu creo que é algo no cal todas e todos coincidimos. Mais esa brutalidade, non, que, dende logo, é excesivamente cotiá, debe tamén facernos reflexionar sobre as causas. Cal é a causa de que sigamos vendo día tras día como a violencia contra as mulleres pois é un fenómeno que, en palabras de vostede, justamente declaracións de vostede, todavía que podemos acceder na página web da vicepresidencia, pois temos que ter tolerancia cero. Mire, señora secretaria xeral, vostede mas eu sabemos, como saben as deputadas e deputados que nos acompañan, a importancia que teñen os medios de comunicación para eliminar ou para consolidar os estereotipos de xénero. Iso que vimos en denominar os roles tradicionais de homes e mulleres. Un desos roles tradicionais está baseado nunha idea bastante arcaica, pero excesivamente reproducida, que é a sumisión das mulleres aos homes. Esta idea co cal hai que, dende logo, combatir, loitar, erradicar, pois é unha das cales motivou as preguntas que hoxe lle facemos. Porque coñecedora, a través da denuncia formulada polo sindicato CIGA e posteriormente por algúns medios de comunicación, de que un dos cursos de formación que se iban a realizar por parte da Compañía Pública da Radio e Televisión de Galiza, unha das súas formadoras no seu blog profesional facía defensa o papel das mulleres como sumisas, como unha arma ou ferramenta de seducción, consideramos importante non soamente que o director da compañía, o cal xa deu as súas explicacións a semana pasada, sino vostede, como representante da Secretaría Xeral de Igualdade e, polo tanto, do organismo que de xeito transversal debe velar pola práctica da igualdade e a erradicación desos estereotipos de xénero, cal era a súa consideración a respecto dunha docente que afirma que a linguaxe non sexista é unha imposición, que ela considera que isto de falar de diferencia de xénero nos discursos é unha imposición que soamente obedece a criterios políticos e ideolóxicos e non a criterios lingüísticos. Eu non vou a ser quen lle diga a vostede que na propia Lei de Igualdade do ano 2004 hai unha referencia moi clara no artigo referido aos medios de comunicación, en concreto o artigo que di que a utilización non sexista da linguaxe ou das imaxes especialmente no ámbito da publicidade. Vostede coñece tamén as referencias na propia lei de violencia a respecto da importancia dos medios de comunicación e do uso dunha linguaxe inclusiva. Polo tanto, unha docente que retirou posteriormente o post justamente despois das críticas na que afirma textualmente que Internet é efímero, pero como todavía se pode imprimir, bueno, pois eso permite non ter certa memoria histórica das cousas. Exactamente que o home destaca pola súa forza e o seu poder nos movementos de forza e valor, e a muller seduce máis pola dozura, a sensualidade e incluso ás veces pola sumisión. Nós consideramos que a sumisión é un non quero utilizar a palabra valor, todo o contrario, é un estereotipo a erradicar, porque a sumisión significa control, e o control é o control masculino. Vostede ten unha responsabilidade moi importante, que non ten nada que ver ni con orzamentos, nin con programas, sino coa transversalidade de xénero en todos os organismos públicos, en todos os organismos da administración galega. E a compañía é un deles. Supoño que vostede chamou ao director da compañía, interesouse polos contidos deste curso, interesouse pola súa docente, e hoxe a pregunta vai dirixida justamente nese sentido. Que coñecemento tiña vostede do curso, despois de que isto coñecemento público, que xestións realizou, e en todo caso, se verdadeiramente vostede considera que o currículo desta docente, na cal eu non vou a entrar para nada,
legitima que se fale de sumisión das mulleres, que se fale en contra da linguaxe inclusiva despois de tantos anos de traballo e que por lei a vostede obliga a utilizar esa linguaxe e a toda a Xunta de Galicia que nos mandan aquí todos os textos únicamente en exclusivo, en masculino, como norma xeral, e vostede, por unha banda, cando nos presentou o informe de violencia de xénero, mostrábanos que fixo unha serie de cursos na Compañía de Radio e Televisión de Galicia con Pilar López, cal nos solamente temos que parabenizar. Entendemos que esos cursos son algo imprescindible para que os comunicadores e comunicadoras que efectivamente fan un traballo moi importante no ámbito da compañía, pois teñan acceso a unha formación non sexista, mas non se pode presentar, por unha banda, eses cursos de formación na memoria de violencia de xénero e desentenderse de outros cursos que van en dirección contraria. Para nós este é un tema realmente importante e queremos coñecer que fixo vostede, cales foron as accións desenvolvidas e se vostede considera efectivamente que a utilización da linguaxe inclusiva non é importante no ámbito da comunicación, además dun organismo tan importante como un organismo público de comunicación da televisión e da radio, fundamentalmente se vostede considera que se pode permitir que unha formadora de comunicadores afirme que a sumisión é unha arma de seducción nas mulleres. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, señora Adán Villamarín. Para dar resposta á pregunta, ten a palabra a secretaria xeral de Igualdade, a señora López Abella.